Me gusta me analizarlo un poquiño por menor y claro, todo o mundo llebo a culpa aos outros, Yo creo que precisamente a a culpa é colectiva. Si temos un pleno que non é capaz de poñerse de acordo para para sacar adiante certas cuestións que que son positivas para a ciudadanía bueno, pues creo que a todos isto toca asumir certa parte de responsabilidade por non ser capaz de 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 poñerse de acordo en certas cousas, que, que na política municipal como que queda un pouco feo, ¿no? estar enrocado nas nosas siglas en vez de traballar pola xente. Ten que ir a votar eh, e despois, en función de como queden as cousas, pois, bueno, eu sería algo incoerente si digo que me nego a falar ou a ou a pactar con calquera. Eu levo toda a campaña dicindo que temos que traballar por conseguir uns acordos que, que melloren a vida das lucenses e dos lucenses e creo firmemente niso. Eh, habería que ver en que condicións, con que, con que condicionantes eh, e evidentemente nos, as cuestións programáticas son as que terían peso suficiente para, para decidir se si dar un paso adiante ou non. Eh, eh parece que desta volta tampouco conseguimos eu mira que me empeñei en intentar ir xunto porque temos moitas similitudes, temos moitas cousas parecidas, eh, programáticamente hai eh, o sea, outro día no debate eh, pude chelo ver eh, continuamente eh. Eu estaba facendo referencia ás boas ideas que tiña Chus na cuestión nas cuestións culturais e e creo que bueno, é unha mágoa que non que non fóramos que non foramos xuntas e xuntos para para neste espacio, neste escenario tan fraccionado, eh, que por primeira vez a dereita tamén vai eh, fraccionada, pois a esquerda puidesemos eh, bueno, eh, ter un pouco de, de responsabilidade, ir xuntas e eh, poder, eh poder asaltar os ceos. Non te sei que decir, Eloi, eu eh, puxen da miña parte para, para que isto seise adiante, Pero bueno, eh, o mellor é que son moi novo nesto da política e non teño a suficiente man esquerda <laughs> para, para poder levar ao rego eh, todas as cuestións. Pero, pero bueno, creo que, que, que o importante é que agora, o día 26, eh, a xente teña en conta que para ter unha cidade unha cidade que, que traballe pola cidadanía eh, ten que ser un voto, un voto de esquerdas, un voto progresista, y o oh, gallápodo hemos chegar a acordos después do día 26 estemos todos ali representados. Destacamos a necesidade da creación dunha dunha empresa de distribución eléctrica. Eh é algo moi sinxelo, xa se fixo ao longo do do noso país e eso dentro do minuto un supón eh a baixada de prezos das nosas facturas de luz. Eu creo que é importante, Iso afecta a toda a ciudadanía. voten a quen voten. Uh -huh. E eso, bueno, eh faría que esquezamos en Lugo o que é a pobreza enerxética e poríamos en, eh, en marcha un, un bono social. Este censo de vivenda valeira vai dirixido a grandes inmobiliarias e aos bancos. Eses bancos que nos roubaron casas subordinadas, eses bancos que houve que rescatar, e ese bancos que están a botar a xente á rúa e teñen os pisos valeiros. Iso non pode ser. Aquí non se fala de crecer, como cidade, eh, de, de facer máis casas. Non, temos casas e pisos de sobra. O que hai que facer é gravar a estes bancos e estas, a, estes grandes tenedores de vivenda valeira e eh, eh, que paguen máis impostos. Iso implica que vamos ter máis dinheiro no Concello para facer política social. E se si non queren, porque aquí esa opción, se si non queren pagar tantos impostos, o que teñen que facer é eh, ceder esas vivendas ao Concello para facer vivendas sociais, en alugueiro, eh, para facer eh, vivendas... e eh, eh, tamén esas casas, esas vivendas valeiras, tamén empregalas para facer unha bolsa de, de vivenda refuxo para mulleres maltratadas. Nos estamos ao 110% eh convencidos de que hai que remunicipalizar. Eh é increíble que estemos a regalar, a regalar o noso diñeiro a, a a certas empresas porque son de certa xente. Eso non pode pasar. Non pode ser que que temos que teñamos unha cidade que regala diñeiro a a empresarios, porque si sí, nos creemos que primeiro eh, os postos de traballo son máis estables eh, eh, en unhas condicións moitísimo máis dignas cando é traballo público eso redunda non só nesa persoa que está contratada aquí en Lugo, sino en toda a súa familia que ten estabilidade e, e despois que podemos dar o mesmo servicio aforrando cartos porque todo o beneficio desa empresa quedase en Lugo e Neses, neses servicios temos que incluir a perspectiva de xénero en toda a contratación do Concello, en todas as eh, promocións do Concello, en todos os seis deidos do noso Concello, temos que incluir certas cuestións sociais, certas cláusulas, cert, como, como, por exemplo, a perspectiva de xénero, ou, ou eh, bueno, fomentar que os, os, os grupos en risco de exclusión social podían ter tamén máis oportunidades. Eh, se si aquí hai persoal que tenga as súas funcións ben delimitadas, a súa categoría profesional marcada, o que temos que facer é poñer todo en regla o que temos que facer é ser capaces de chegar a acordos, o que podemos facer enrocar nosa democracia paralizada. O noso concello, o noso concello laboralmente, institucionalmente depende do seu funcionariado. Nos queremos un funcionariado comprometido que traballe. O sea, esa é a xente que move o concello, non os políticos, eh. Eu creo que a cultura é un pouco tamén eh algo que pode que pode ser espello das outras eh, das outras partes do, do noso concello temos que intentar implicar os agentes sociais os agentes sociais non somente na cultura en todos os eidos creo que é importante que, que a xente de Lugo participe non só cada 4 anos sino que sexamos capaces de implicar a nosa cidade na construcción e na, na creación dunha cidade eh, na que se poida vivir mellor na que poidamos eh, criar as nosas fillas e os nosos fillos. Eh, unha cosa que, que ves, que non comentei creo que ningún día, en ningún medio, foi eh, que nos temos un plan eh, de empadroamento. Temos que tentar facer unha zona termal e unha playa fluvial pública, Eso é indispensable. Que hemos, creo que temos que poñer a Lugo mirando cara ao río Miño. Eh, non podemos ser unha cidade de costas o noso río. Eh, é imprescindible. Onde estiven no, Onte estive no, na Sociedad protectora de animais e, e, foi, e foi un sentimento moi agridoce. Foi triste ver como están eses, eses os nosos animais e creo que hai que, hai que darlle pulo a esa renovación e a esas axudas. Temos que adaptar a nosa cidade. Eh, a estación, por exemplo, de tren está adaptada, pero non podes cruzar a rúa, non podes sair dela. Está todo con bordillos. Eh, a diversidade é importante. Temos que temos que seguir traballando neses, neses eidos. Temos que facer unha, unha bolsa de traballo municipal, temos que, temos que intentar que a nosa xente nova poida ter un traballo digno e, e poderíamos funcionar mellor. E temos que estudiar unha renda social municipal. Temos, eu creo que se gestionamos ben os nosos fondos, temos que ser capaces de ter unha renda social municipal para as familias menos favorecidas,